31 minutos da tarde. Xa saben que esta semana está sendo unha semana ponte en Hoy por Hoy Lugo. É dicir, decimos ya adeus aos nosos colaboradores de escolares de inverno, vale, de temporada alta. E saudamos, bueno, máis ben son temporada baixa, verdade? E saudamos os colaboradores de temporada alta altísima, colaboradores de estío. Imos lle dando as benvidas para que vayanse facendo xa pois a este estudio central de Radio Lugo, da cadena SER, que nos vayamos coñecendo e descubrindo que o que nos van a aportar durante estes 2 mesiños. E hoxe, pois, como ten que ser durante todos os braos, sempre facemos un alto no camiño, nunca mellor dito, para recordarlles a necesidade de movernos. Temos que movernos todos os días. Os médicos xa non lo din, polo menos media horiña ao día hai que darlle movimento ao corpo. Que move as pernas, move o corazón. Eso témolo claro. Entonces, sabemos que durante o curso é complicado, os rapaces teñen pois moitas actividades, leva pa aquí, leva pa lá, chove, fai mal tempo, fai frío, costa non salir, veña que arranco no gimnasio, ao final non me gustou tanto, pero chega eses meses do brao onde non hai excusa. Podemos sair pola mañá, podemos sair pola tardiña, podemos sair incluso casi que de noite, porque moitas rutas da nosa provincia están ademais alumeadas. E que nos vai facer de guía precisamente para coñecer a nosa provincia, para deciros, mirade, aquí é unha festa, e de papar o pulpo, e de por aí vai botarlle un pé na sesión vermú, pero despois non vos perdades este roteiro. Pois Guido, guía. Que tal, Guido, como estamos? Moitas grazas, Sara, por chamarme para este programa. O de Guido Álvarez xa borramos, non? Guido Guía. Últimamente, sí, bueno, xa van uns anos, pero últimamente xa a xente me ten por ese nome, sí. Guido, como foi esta aventura? Porque prácticamente da nada irrumpes nas redes sociais e non hai lucense que non te coñeza. Sí, a verdade é que foi sorprendente incluso para min, porque pasei de ser coñecido, bueno, a nivel persoal, a nivel profesional, a explotar, digamos, cando lancei o meu proxecto, decidín poñerlle o meu nome coa miña profesión, que creo que soa ben, ademais, ¿sí? Guido Guía, de alguna maneira, pois, axudoume un montón a evolucionar profesionalmente, a lanzar este proxecto meu, e a estar neste momento, despois de 5 anos, que o vindeiro mes de agosto cumpro 5 anos como autónomo. Xa soplaremos velas. Soplaremos velas, vale. Por aquí, sí. Super contento porque, bueno, coñecín un montón de xente en persoa, toda a xente que me acompañou nas actividades, visitas, rutas, paseos, a nivel virtual. Increíblemente tamén me sigue xente incluso de Argentina, Cuba, México, bueno, de Europa, en Francia, Italia, de distintos lugares onde vivín. Creouse unha comunidade virtual alrededor do proxecto Guido Guía que, bueno, estou emocionado de poder compartir. Ademais, moi vencellado tamén co cuidado da nosa cidade, do medio ambiente, das zonas verdes, o barrio do Carme. Exactamente. A ver, sempre digo que o meu proxecto ten moitísimo de persoal e ao final dinme conta que sendo un mesmo que iso tiña potencial, non? Así que entre lanzar o proxecto co meu nome e apostar polas cousas que me gustan, iso funcionou. Eu nací no barrio do Carme, certo que non na parte rural, sino no borde máis urbano, pero o meu pai argentino, sempre conto, el veu aquí hai 45 anos, vai cumprir este ano, no 80. Un lucense máis. Sí, no 79 e 80 chegou. Bueno, a él impresionáballe vivir a historia de maneira tan xenuína na muralla romana, nos lugares arqueolóxicos e tamén nun barrio que conserva tanta autenticidade como o Carme. Sí. Entón, sendo moi pequeno, subíamos ao centro, non pola Rúa de Santiago, senón polos caminiños do Carme, claro. Exactamente. Entón, digamos que vivín eso dende moi pequeno, apaixoeime polo barrio, e cando tiven a oportunidade de compartilo co mundo, fíxeno, e creo que dun xeito que se propagou ben, porque algunha vez chegoume xente de fora o sea, estranxeiros, digamos, querendo ver o barrio do Carme, así que proxectouse ben. E o dito, ao final o que fago é compartir o que me gusta, xa sabes, arte urbana, os lugares descoñecidos, tanto de Lugo cidade como da provincia, e creo que a xente quería facer iso. Funcionou, sigue funcionando, e aí estamos. Nunca imaginei pasar tanto tempo facendo algo así, pinta que pode ser por un longo tempo, esperemos que sí. Hai que sacar a relucir ese orgullo lucense que moitas veces parece como que nos dá vergoña o noso, entonces hai que sacalo para adiante, hai que explotalo pola nosa banda, disfrutar del para darlle a coñecer o resto do mundo. Que o que imos facer todos os xoves viaxando con Guido? A onde nos vai levar Guido? Bueno, como xa sabes, aparte de guiar, gústame a comunicación en xeral, de feito o meu pai foi xornalista, gústame as redes, gústame a fotografía, os vídeos, non todo. Non se nota nada, Non se
que non o diría, no. Vostedes buscan Guido Guía en Instagram e digo, este chico non lle gusta nada comunicar, nada. Claro. Entón, isto para min é unha gran oportunidade. Bueno, xa viñen aquí moitas veces, que sempre vos agradezo por darme voz por aquí, pero ter este espazo semanal creo que é unha oportunidade de compartir con continuidade un montón de cousas que vou vivindo como guía, como persoa, e que creo que merece a pena compartir. Moitas cousas que me conta xente, que me comunica xente, porque grazas ás redes e tamén ás actividades recibo moita información, e creo que esta é unha plataforma ideal para facelo, rodeado de tan bons profesionais como a ti, como a Alex, como a Roy. Vamos, estou encantado de estar aquí. Nos a verdade é que temos moitas ganas, moito entusiasmo. Este brao imos apostar moito por coñecer a nosa provincia. De feito, mañá imos presentar unha sección nova chulísima que está ao frente o noso compañeiro Roy Fernández. Como dicíamos antes, ele está moi metido no mundo da provincia, na nosa área. Hai que darlle pulo a provincia. Pois isto é razón do mundo. Vamos ayudar e vai ayudar ti. Falamos tamén con Ángel Trabada todos os martes do Camiño de Santiago, de Lugo, todas esas etapas que pasan pola nosa provincia tan espectaculares, tan chulas. E con Guido, que imos intentar facer, evidentemente, descubrir eses roteiros, eses sendeiros, esas opcións, non, de camiñatas, pero sempre acompañadas de algo máis. Exactamente, que aparte coincide coa miña liña profesional actual, grazas, que aproveito para darllas ao GDR, que contaron comigo hai un ano para un proxecto precioso no que estamos percorrendo 10 concellos da comarca de Lugo e as Terras da Ulloa. Bueno, unha vez ao mes, actividades nas que veñen 100 e pico persoas, e cando me chamaron, digamos que barallando as distintas posibilidades de como facer unha nova actividade, a mí xurdiume, porque o tiña moi visto e comprobado, que mesturar ruta ou paseo con actividades lúdicas e festivas, festas, comida, música, moi ben, funciona de maravilla. Claro. Entón, é un combo brutal que mesmo este sábado no Páramo vai estar xenial, porque é a última das xornadas viaxeiras deste primeiro ciclo, e ademais do que xa temos habitual do paseo de 11 a 2, degustación de produtos locais e música tradicional, súmase que ese día o Concello do Páramo fai a Festa da Xuventude, entón engádese unha cea popular, orquestas, concertos. Festa rachada. Pero todo o día. É o que imos facer de manual. E festa rachada todos os jueves aquí en Hoy por Hoy Lugo, con Guido Guía. Exactamente. Pois todos os jueves, todos os xoves, ímonos poñer os tenis, imos coller a mochila, imos coller tamén a protección solar, que hai que protexerse cada vez que saímos da nosa casilla, e poñémonos a viaxar con Guido. Moitísimas grazas, Sara, e animar a xente a que nas redes, co hashtag Viaxando con Guido, Radio Lugo Ser, que nos den ideas, que comenten e a compartir entre todos. Guido, unha maravilla, gracias. Hasta loguiño, chao. Hoy por Hoy Lugo, con Sara Meijide.